Boas tardes a todas e a todos. Vamos dar comenzo a este pleno ordinario do 4 de xuño. O primeiro punto da orde do día é a aprobación se procede da acta da sesión anterior de data 26. Sí, sube Begoña ahora, Vale. Sube.
Boas tardes a todas e a todos. Vamos dar comenzo a esta sesión plenaria ordinaria do 4 de xuño. Quero, antes de nada, disculpar que Begoña non vai intervir, que ten a voz, bueno, está sin voz prácticamente, pero vai a participar na sesión e supóñome que votará os distintos puntos da orden do día. O primeiro punto é a aprobación, se procede a data da sesión anterior de 26 de marzo do 26. Non sei se hai algo que axetar a ata. E sometémola a votación. Votos a favor. Queda aprobada a ata. O segundo punto da orden do día é a moción do Partido Popular para o estudio, planificación e impulso da construción dun auditorio municipal en Arzúa. Ten a palabra para expoñer esta moción o Partido Popular. Moi boas. Afonso, fai falta que lea toda a moción ou... Bueno, centro menos puntos que pedíamos. Sí, na comisión. Vale, entón, esta é unha moción para o estudo, planificación e impulso da construción dun auditorio municipal aquí en Arzúa. Nos traemos esta moción porque Arzúa ten unha carencia evidente, creo que todos coincidiremos, que non dispón dun auditorio municipal moderno, funcional e con capacidade suficiente para a actividade cultural, educativa, social e institucional que xa existe no Concello. Non estamos propoñendo, hoxe tampouco executar unha obra así sin máis, pero sí que estamos pedindo exactamente o contrario. Rigor, planificación e responsabilidade. Queremos que se faga un estudio técnico de viabilidade, que se analicen nel as posibles localizacións, a capacidade que debería ter, os usos, os custos, evidentemente, e fases e vías de financiamento. A Casa da Cultura cumple unha función, pero é limitada. O multiuso estará do queixo, pois era para o que era, non estaba pensado para iso, é útil, pero non é un auditorio. E un espazo multiusos pois non substitui unha infraestructura cultural pensada para concertos, teatro, conferencias, actos educativos, encontros asociativos ou eventos institucionais. Arzúa é capital comarcal, ten actividade durante todo o ano, ten tecido asociativo, ten centros educativos, sector cultural, actividade turística, e capacidade tamén de convocatoria. É dicir, xente hai. O que falta é unha infraestructura á altura desta realidade. Por iso pedimos 5 cousas razoables. Un, o estudo técnico, buscar a parcela axeitada, unha partida nos próximos orzamentos, se os hai, solicitude de financiamento de outras administracións e participación do tecido asociativo e educativo. O noso grupo municipal xa solicitou mediante un rogo no pleno ordinario do 5 de febreiro do ano 2025 que o Concello puidese contar cun espazo para facer eventos musicais con mellor son e calidade, así como outro tipo de eventos con facilidade de acceso. E a resposta do aquí señor alcalde foi dicir que se o PP cando gobernou non foi capaz, se este goberno non tiña apoio da Xunta, pois que non se podría facer. Nos queremos dicir que o PP efectivamente gobernou 14 anos e medio, entre volos dous, o señor José Luis García e o señor Carril levades 15 anos gobernando e o goberno de Manolete si foi capaz de facer multiusos, a piscina climatizada, recuperar Castro Curbín, instalacións en Porto de Mouros, facer a gran reforma aquí neste consistorio, pabillóns, etc. Eu creo que en 15 anos ben podía este Concello, cando menos, ter promovido unha gran obra, como pode ser, efectivamente, o auditorio. E para rematar, votar a favor desta moción non significa aprobar hoxe unha obra pechada nin un gasto definitivo, significa aceptar que Arzúa debe empezar a traballar seriamente para non quedar atrás, porque hai outros concellos da contorna que si contan con auditorios, e o primeiro paso é estudar, planificar e buscar recursos, precisamente iso é o que pedimos a este pleno. Gracias. Bueno, vamos votar a favor da moción, pero gustaríame tocar 3 puntos. Primeiro, xa, alo menos en 2 ocasións, se intentou comprar unha finca para intentar facer o auditorio. Nesas 2 ocasións non foi posible por unha
por unha razón que a maioría das persoas que estamos aquí, penso eu, pois que non estamos neses niveis, pero o problema xa non era económico, o acordo económico para comprar a finca, sino que a persoa pois non quería, non quixo vender porque era mala época para invertir, entón non sabía onde invertir os cartos que se lle podían dar pola finca concreta. Eso para aclaralo, que si houve algún intento. Despois, gostaríame facer un pouco de memoria, xa que ti fixeches algo de memoria, é dicir, pois mira, a min desgraciadamente tocoume de gobernar os 12 anos que estiven de alcalde, e podo incluir tamén algúns estando de concelleiro de Cultura, co Partido Popular no goberno autonómico. E, bueno, as axudas foron máis ben escasas. Sempre xogastes a baza de o alcalde non pide, o alcalde non pide, o alcalde non sei que. Non sei ora cal é a diferencia, porque o alcalde xa non é o mismo. A axuda da Xunta sigue sendo a mesma. Non sei se o alcalde non pedía, o anterior a min xa, e comigo tamén, a ampliación da gardería, que tardaron anos e anos e anos de reclamacións para que a gardería se poidera ampliar. Recordo a Casa de Correos, que vos lo recordo continuamente, e seguirei non recordando hasta final de legislatura, que se lle regalaron 600.000 euros a Xunta para que a Casa de Correos non caera, que xa estaba caendo, sendo dono eles, non nós. Lembro tamén o trato que se lle dou dende a Xunta do Partido Popular a festa e dende a Diputación do Partido Popular naquela época a festa do queixo. A min na Diputación, cando gobernaba o Partido Popular, díxoseme sempre que non había cartos para festas. Cal foi a miña sorpresa? Que despois, cando accedeu o bipartito ao goberno da Diputación, si para algunhas festas sí que había en tempos do Partido Popular, por exemplo, para a festa do encaixe de Camariñas. Además, non eran poucos cartos. Lembrei varias veces o da Ponte da Regada, como dende a Deputación do Partido Popular se nos fixo adiantar os cartos da parte da Deputación e pagalo o IBE, cando eso non era o normal. E, bueno, podría seguir tanto, pero por que facer esa memoria? Porque, a pesar de que vou a votar a favor da moción, pois este xogo de traer que facer que vos interesades para que realmente Arzúa teña o auditorio, hai dúas maneiras de facer a oposición. Un é seguir o xogo á Xunta para afogar aos gobernos que non son da súa cor e así poder acceder ao goberno, ou pelear realmente polos intereses de Arzúa. Si tan interesados estades porque haxa un auditorio en Arzúa, pois axudade, pedide colaboración á Xunta de Galicia para que haxa o auditorio e pedide colaboración como moitas outras veces vos pideu e non fixestes nada. Houve grupos do Partido Popular en noutras corporacións que non estaban de acordo con esa maneira de actuar e moitas veces demostraron. Non é agora o caso. Tamén o teño que decir. Despois, por último, gustaríame facer fincapé nunha cousa e espero que para a próxima campaña, que será máis ou menos dentro de un ano, se convirta nun tema central. Eu, na última campaña, xa o convertín nun tema central, pero que non se lle pode seguir. Creo que hai que facer un pouco de pedagogía ca xente tamén, e non se pode seguir facendo política con estos macroproxectos que xa foron obxecto de crítica durante a crise económica que afogaron a moitos concellos e porque realmente eran os que daban votos. Eu creo que un tema central da próxima campaña teñen que ser os servizos sociais.
aí non creo que ningunha administración, tanto o Estado como a Xunta, como deputacións, non están facendo os deberes. E pode ser que nuns anos nos atopemos cunha grande sorpresa aí, sobre todo cando os do baby boom cheguemos a esa idade. Pero os servicios sociais non son só a xente maior, tamén son a adolescencia, e cada vez hai máis usuarios con adolescentes con problemas nos servicios sociais dos concellos. Pero nos servicios sociais os usuarios non son só adolescentes nin xente maior, son tamén xente que chega da fora de outros países que necesitan dos servicios sociais dos concellos. Aí é onde está realmente, ou onde debe estar realmente o interese dos concellos nos próximos anos. Non en facer máis obras faraónicas, que no caso do auditorio é necesario, pero xa non poño como exemplo o auditorio, sino outras ocurrencias que poidera ser. Se por criterio, se para axudar a Arzúa a ter un auditorio, un dos criterios fora a programación cultural que se programa nos concellos, Arzúa xa fai moito tempo que debería ter auditorio, e non é o caso. E, bueno, con isto, pois, remato a miña intervención, era o que quería decir e poñer en riba da mesa. Sí, ben, boa tarde a todas e a todos. Nos desde o BNG entendemos que efectivamente esta infraestructura é necesaria, sexa un auditorio ou sexa, evidentemente, unha infraestructura máis acaída e adaptada e tamén modernizada para a realización de eventos, pois, desde logo, mellor dotada tamén das que temos actualmente no Concello. Nese sentido, o alcalde tivo reunións con representantes da Xunta para trasladarles precisamente esta necesidade, non? Tamén, eu tamén quero dicir aquí que esta cuestión é unha preocupación, non, deste goberno, non? Con todo, sí que queremos así precisar algunhas cuestións desta moción, porque así formulada, enumérase, non, de alguma maneira, as prioridades que se fan nesa relación de acordos, e nós entendemos que debera de haber aí unha matización, non? Porque ten que haber, desde logo, un compromiso claro e inequívoco da Xunta de Galiza para financiar unha infraestructura como esta antes de iniciar nada, porque é evidente que senón, coa capacidade orzamentaria dun concello como o noso, unha obra desta magnitude é inviável. Na moción faise referencia a que habería que determinar a parcela, non só é determinar a parcela, efectivamente, como comentaba José Luís, é mercar unha parcela, porque actualmente non hai unha parcela municipal acaída para isto, neste momento, e iso xa supón un custe moi elevado, e para alén desta merca desta parcela e da construción, evidentemente, do edificio, que xa estamos falando dunha contía moi elevada, como poderemos imaginar. Despois hai que manter esa infraestructura, hai que dotala de persoal e de medios técnicos, e iso tamén conleva uns gastos, e precisase que haxa un compromiso tamén da Xunta de Galiza para axudar neses gastos, porque se imos ter unha casca baleira como hai tantos auditorios ao longo e ancho deste país, eu creo que é preferível non facer nada, sinceramente, non? Por tanto, nós o que propoñemos é unha emenda que sería, de alguma maneira, fusionar o punto cuarto co punto primeiro, co seguinte texto, instar a Xunta de Galiza a comprometer financiamento para colaborar co Concello no inicio dun estudo técnico e de viabilidade, así como para a adquisición da parcela, financiamento de construción deste auditorio e o seu posterior mantemento e persoal para a súa atención. Xa digo, nós entendemos que efectivamente, todas e todos somos conscientes, e eu creo que se Arzúa por algo se caracterizou, e creo que algo recoñecido, pois por haber unha preocupación polo aspecto cultural,
por haber un dinamismo tamén para un concello como das nosas características a nivel asociativo, cunha banda, con asociacións que fan actividade cultural, que demandan estes espazos. Temos un grupo de teatro, temos unha banda de música, temos unha asociación ou varias asociacións que fan actividades de divulgación da música tradicional galega. Todo iso demanda espazos para poder amosar todo ese traballo para alén da que eu considero unha moi boa programación e planificación cultural que se fai desde este Concello, e iso tamén require espazos á súa altura, non? En ese sentido, creo que estaremos todas e todos de acordo, e todas e todos nos gustaría contar con esas infraestructuras. O problema co que nos atopamos en concellos como o noso é coa inviabilidade de poder leválas adiante, non porque non se queira, senón porque non hai diñeiro para todo. E, efectivamente, José Luis falaba dos servizos sociais, poderíamos falar do ámbito dos cuidados, poderíamos falar do CIM, poderíamos falar de tantas e tantas cousas que se atenden desde este concello, moitas veces con máis vontade que orzamento, e que son servizos fundamentais que están atendendo a centos de persoas neste momento e que os concellos están asumindo en solitario. E iso, evidentemente, claro, se o diñeiro se pon nun lado e é evidente que ten que estar nese lado, porque as persoas non poden quedar desatendidas, non pode haber diñeiro para outras cuestións, por moito que esteamos de acordo en que efectivamente son tamén unha necesidade. Por tanto, aí creo que a Xunta ten unha débeda pendente cos concellos, ten unha débeda pendente con este concello desde fai moitos anos, e nese sentido creemos que sería de xustiza que esa emenda se aceptase. máis nada. Partido Popular. Ben, a Deputación, eu non sei se vos dades conta, pero a Deputación nos últimos 23 anos o PP solo estuvo nela 4, foi ao principio dese inicio de fai 23 anos. Os demais anos estuveron gobernando sempre o PSOE e BNG. Hai concellos en Galicia que fan grandes obras e que non só se fan con cartos da Xunta, se farán con cartos propios, se farán con cartos das deputacións. Concellos de todas as cores, e non pode ser que aquí o Concello de maneira machacada estés existindo sempre no mesmo, que se a Xunta non aporta nada, este Concello nunca vai a facer nada. Bueno, é unha forma de dicir as cousas, tamén unha forma de facer a campaña ao PP, é dicir, aquí neste Concello de Arzúa, se non se vota ao PP, ou se non se consigue o apoio do PP da Xunta, pois Alternativa por Arzúa, PSOE de Arzúa e BNG de Arzúa non van ser capaces de facer absolutamente nada, ninguna gran obra, ni siquiera un mísero intento. Por falar de intentos, vexo que non hai ningún siquiera un intento de traballar. Nos presentamos a moción hai máis de 3 semanas. Entendemos que por iso están as comisións. O luns hubo unha comisión precisamente para abordar este tema. Son as comisións cando a xente ven aquí supostamente a traballar. Primeiro, xa para estar, que eu xa non entro en cuestións de que alguén ao mellor puntualmente poida estar mal. Tamén hoxe un compañeiro por razóns persoais non puido vir e por cuestións de saúde, a mí non se pode asistir a unha comisión. Pero que de maneira repetida que vemos que hai comisións que a xente non ven, que a xente se presenta ás comisións sin haber lido absolutamente nada, que as emendas se pretenden facer a última hora nos plenos. Para que demonios están as comisións? Pois precisamente están para iso, para chegar aquí e debatir. E a mí que se me cae a cara de vergoña cando chegamos aquí o que é habitual, e xa era habitual antes, dende o 19 que nos entramos, ou polo menos que eu entrei, chegaron a comisión nos facer preguntas que case non haxa ninguén que responda. Que se nos vai a responder nun pleno. O meu mínimo é traer aquí a documentación lida, a información preparada, é todo debidamente estudiado. E vamos aquí ás comisións, aquí se debate, aquí se propoñen as emendas que sería o normal. Outra cosa sería que por cuestións de urxencia, que nos sobran presentadas as mocións, ou que houber algunha novidade, non sei, de última hora. Creo que non é o caso, porque, repito, non xa presentamos esta moción hai máis de 3 semanas. Eu creo que é unha moción fácil de ler, de entender, creo que máis ou menos estamos todos de acordo, aínda que teñamos unha diferencia na forma de interpretar, e entendemos que as emendas
entendemos que as emendas deberían presentarse precisamente en comisión. Por non darlle máis voltas, non sei os compañeros que pensan, se aceptamos esa fusión, que simplemente é retirar da Deputación da Coruña desta fórmula e outras administracións depender única e exclusivamente da Xunta de Galicia, o cal a nós creo que nos fai un gran favor, porque das a entender tamén que a Deputación de Coruña, sin 23 anos, 4 solo gobernou o PP e os demais os leva gobernando o PSOE e BNG e non é capaz de aportar nada ao Concello de Arzúa, pois, bueno, pois nós creo que estamos de acordo que se pode facer esa fusión e aceptamos esa emenda sen ningún tipo de problema. E creo que non hai nada máis, por o que se comentou, creo que xa máis ou menos respondín, así que gracias. Unha intervención máis? Alternativa por Arzúa? Bueno, eu non pertenzo ao PSDG nin ao BNG, polo tanto non me vou erixir eu en defensor da Deputación, pero teño que dicir a verdade, é dicir, polo menos os anos que eu gobernei, este Concello subsisteu a base grazas ás aportacións da Deputación e dende que os fondos da Deputación se fan con criterios pois máis ou menos obxectivos e de que o reparto do POS se fai con ese reparto eu recordo subvencións para axudas para a festa do queixo durante sendo concelleiro de Cultura durante o goberno do bipartito na Xunta de Galicia que non tiveron nunca nada que ver coas axudas que dou despois a Xunta do Partido Popular. Creo que nas comisións sempre se che respondeu ás preguntas. Eu non estou nas comisións, non estou vendo cando era alcalde, nin estou agora, pero se algún concelleiro non pode responder a algunha pregunta, está o secretario para poder respondela ou respondela noutro momento. E despois tamén teño que dicir que a verdade que xa estou que é agotador. Sempre é o mesmo. É dicir, poñía antes de exemplo, non o decía tan claramente cando fixen referencia a outros grupos do Partido Popular que houbera nesta corporación. É dicir, dende que ti estás, sempre pos. De primeiro, os intereses da Xunta. Despois vendes que a prioridade é Arzúa, pero sempre acabas defendendo por encima dos intereses de Arzúa os intereses do partido que goberna a Xunta. Sempre, en todas as mocións, sempre sae eso. Entón, é un pouco agotador. Algúnha vez, pois ponte a defender máis os intereses de Arzúa e menos os do partido que goberna actualmente na Xunta. Nada máis. Sí, a ver, eu a verdade é que non sei, hai veces que hai cousas que sorprenden, porque eu non sei que problema ten o portavoz do PP en que no pleno, que é onde se toman as decisións e onde debatimos, e cada quen trae as cuestións que considera e argumenta como considera, non sei que problema ten en que se formulen aquí as cuestións. Eu, desde logo, creo que non hai que ter a pel tan fina, Rafael. Eu simplemente quero dicir un dato aquí, sobre todo polas persoas que puderan estarnos escuitando, porque se fala do orzamento da Deputación, do orzamento da Xunta, claro, é que hai unha diferencia abismal. Estamos falando dunha administración como é a Xunta de Galiza, que ten máis de 14.000 millóns de euros de orzamento, frente a unha Deputación da Coruña que anda alrededor dos 256 millóns de orzamento. Creo que é bastante significativa a diferenza orzamentaria que hai e, por tanto, que os concellos lle pidamos á Xunta que nos solten de vez en cando algo, un chavo, creo que non é estar pedindo imposibles, e xa digo, máis nun concello como este en que a Xunta non se prodiga precisamente por colaborar.
Pero, como te vexo bastante alterado, eu digo, se a cuestión aquí é chegar a un acordo máis unánime coa emenda, engado unha cuestión á emenda, e é que se lle meta a coletilla de sen perxuízo doutros fondos que poidan achegar a outras administracións. E así quedamos todos contentos, sexa da Deputación, sexa en fondos europeos, sexa do que sexa. Quedamos todos contentos. Bueno, perfecto. Agora, é que hai unha realidade, Rafa, e ti sábela perfectamente. E, efectivamente, se vos queredes que veña un auditorio para Arzúa, ou se queredes que veñan todas esas cousas que vides aquí aos plenos, dicir que queredes que veñan para Arzúa, pois convencede os vosos, que solten un poquinho, que afrouxen un poquinho a carteira, porque vaya polas ánimas como está isto. Entón, facede tamén o voso traballo. E xa digo, se o que lle queredes transmitir á veciñanza de Arzúa é que tedes que gobernar vos para que veña un peso para Arzúa, tamén triste mensaxe lanzades, triste mensaxe. Eu tamén espero que o goberno da Xunta de Galiza non tarde moito en cambiar, porque vamos, desde logo, co uso sectario e partidista que facedes dos orzamentos públicos e do diñeiro público, triste mensaxe lle lanzades á veciñanza de Arzúa, máis nada. Partido Popular. Simplemente decir que eu creo que a mellor defensa da Xunta de Galicia creo que facedes precisamente vos, restándolle toda a importancia que pode ter unha deputación, como a Deputación de Coruña. Eu creo que mellor defensa que esa, ningunha, non fai falta que eu saia a defender a Xunta precisamente. Fala o BNG dos orzamentos, Lucía, a ver, é un tema sensible porque decir que un partido que está a fronte dun tripartito que non aprobou un mísero orzamento dende que se entrou no 2023, todo o que tocar orzamentos é un pouco de risa neste Concello. Outra cosa que non entendo, se a parcela paga a Xunta, se o auditorio o vai a pagar a Xunta e todo máis o vai a pagar a Xunta, evidentemente o auditorio non vai ser do Concello se chega a ese caso. E se agora nesta fórmula de emenda onde se volven a meter outras administracións, tampouco, a verdade que non me queda moi claro cal é a proposta de emenda, porque o primeiro punto di exactamente instar ao goberno municipal... Creo que o verbo colaborar, creo que é bastante fácil de entender. Por eso non entendo, día que o cuarto punto solicitar colaboración e liñas de financiamento de outras administracións públicas, nomeadamente da Xunta de Galicia, en primeiro lugar, da Deputación da Coruña e de outros organismos con competencias en materia cultural e infraestructuras. Por eso non entendo de onde ven a confusión, xa pon aí colaborar. Falábase de mezclar o primeiro punto co cuarto, non entendei moi ben. Entendo que quen ten que facer o estudio técnico... Leucha emenda, se queres. Releucha emenda, porque é bastante fácil. Instar a Xunta de Galiza a comprometer financiamento para colaborar, que implica que o Concello pon tamén diñeiro e a Xunta pon algo tamén para que se poida facer. Continúo. Colaborar co Concello no inicio dun estudo técnico e de viabilidade, así como para a adquisición da parcela, financiamento da construción deste auditorio e o seu posterior mantemento e dotación de persoal para a súa atención. E, engadinche agora o remate, sen perxuízo, digo, punto e seguido, sen perxuízo doutros fondos que poidan achegar outras administracións. Creo que é fácil e sinxelo, como fan tutti quanti cando hai vontade política de querer colaborar. Para min, creo que máis ou menos é o mesmo, dito con outras palabras, pero sí, xa máis ou menos entendía que pedíamos colaboración precisamente a outras entidades. Si vos parece, compañeros, sin problema. Sí. Bueno, antes de someter a votación, vou a ser moi breve. Diz que non entendes a nosa emenda, e eu creo que é fácil de entender, primeiro, acadar un compromiso de que vai haber colaboración ou financiamento de outras institucións antes de poñer a facer, por exemplo, unha partida que vai a estar paralizada, como está a que temos, non sei se o saben vostedes, por a orden de derrubo da sexta planta, que é un diñeiro que temos aí todos os anos no orzamento que non se poden gastar, que tamén aí o Partido Popular ten bastante que ver.
E entón, parecenos que ter unha partida orzamentaria, se durante o longo do ano non se pode adquirir a parcela, que xa se intentou, como dixo José Luís, en 2 ou 3 ocasións, e non, pois parecenos que primeiro hai que acadar, cando menos, un compromiso do orzamento e a partir de aí empezar. Nós facer un estudio de viabilidade, eso é moi sinxelo. Eso, ou facer incluso un proxecto, non poderíamos facer sin ter compromiso ningún. Pero, bueno, se non tes un compromiso de ter un diñeiro e iso vai botar aí 4 ou 5 ou 6 anos, os que sexan, cando chega o momento, eso xa estaría desfasado, como desgraciadamente pasa con algunhas cousas máis. Quero dicirlle que eu tuve o placer de ter unha reunión co Conselleiro de Cultura, fai algo máis dun ano, e estoulle moi agradecido. Cando menos, foi sinceiro. Xa dixo que non nos iba a dar nada, nin para este proxecto, nin para outros que eu levaba con moita ilusión, sinceramente, con moita ilusión. Houve outras conselleiras que sí que dixeron que nos iban dar e despois non deron. Pero, bueno, polo menos foi sinceiro. Entón, pois, o encanto que decía das comisións, eu fui un concelleiro antes de ver comisións informativas de pleno, e as comisións pois, son simplemente para abreviar o pleno, sobre todo para concellos que teñen 30 ou 40 puntos na orden do día e non votar debatindo por media hora con cada punto da orden do día. Simplemente despois pois, chegan ao pleno e prácticamente votan e pouco máis. Sometemos o asunto ou esta moción do Partido Popular a votación. Como? Sí, a aceptación da emenda, xa dixo que sí, votos a favor. Pois queda aprobado por unanimidade este punto da orden do día. O seguinte punto da orden do día é da acción contra de decretos. Supoño que xa se lle pasarían. Non sei se queren algunha aclaración ou algo. Antes de pasar a rogos e preguntas, se alguén ten unha moción de urxencia, pois no BNG ten unha moción de urxencia, pasa a motivar a urxencia a portavoz do BNG, Lucía López. Ben, traemos esta moción que, bueno, trátase de que puidéramos falar un pouco da situación das obras da A54 e da situación que hai nos accesos non a estas obras e da situación que estamos vivindo non neste momento no que é o tramo urbano de Arzúa. A urxencia está motivada porque as noticias que se coñecen nas últimas semanas, bueno, pues, sábese pola prensa, que parece ser que a autovía puidera abrir no verán, ou se está anunciando que vai a ter, digamos, rematado non eses 16 kilómetros que faltan por abrir, pois que puderan abrir no verán, pero a realidade é que este Concello solicitou unha reunión co Ministerio no mes de setembro pasado e non houbo resposta, non? En ese sentido, entendemos que deberamos de traer a debate ao pleno esta moción para solicitar tamén unha serie de cuestións para alén de esclarecer esa realidade, non? De se vai abrirse ou non no verán e cando, ver que cronograma se manexa e que iso debera sustanciarse nunha reunión formal entre o Concello e o Ministerio. E para alén diso, pois, evidentemente, a situación que hai pois eso, en todas digamos, nas parroquias e nas zonas axacentes á obra que deberan tamén de ser obxecto de colaboración novamente entre o Ministerio e o Concello. Nese sentido, pois, entendemos que está motivada a urxencia. Vamos a votar a urxencia, pero antes vadesme a permitir que, dada a polémica que houve o outro día, pois vos lea o apartado 67 do RON, do Regulamento de Ordenación Municipal, que é polo que se rixe este pleno, para coñecemento, sobre todo, das concelleiras e concelleiros do Partido Popular. He visto que, ademais deso, despois nas redes pois abandonan o pleno en pola actitude antidemocrática do alcalde de impedir debate dunha moción,
denuncian unha estratégica sistemática para vetar as súas iniciativas, pois voulle a ler o que di o Ron. E este alcalde, se unha virtude ten en política, creo que é o máis democrático que pode ser. E, democráticamente, a pesar de non ter dereito, pois sempre o tei nas mocións de urxencia, de deixar intervir a todos os grupos para motivar a urxencia. O señor Rivadulla, xa yo dixen, creo que por terceira vez, o secretario explicoulle, creo que tamén por terceira vez, e parece ser que non entenden así. Entón, pois voulle a ler o que di o artigo 67. De todos modos, vostedes son libres de abandonar o pleno cando o consideren teñan ou non a razón, como son tamén libres de renunciar ao salario que cobran por a asistencia a ele. Asuntos de urxencia. O portavoz do concluído o debate e votación, nos asuntos incluídos na orden do día, e antes de pasar á quenda de rogos e preguntas na sesión ordinaria, o presidente solicitará aos portavoces dos grupos se hai algún asunto que deba someterse á consideración do pleno, por razón de urxencia. O portavoz do grupo propoñente xustifica a urxencia e, acto seguido, o pleno, por maioría absoluta dos membros da corporación, decidirá se a procedencia ou non da votación. E, a partir de aí, se se acepta a urxencia, ábrese un debate. O Partido Popular, o outro día, cando se ausentou do pleno por querer debater a moción sin argumentar a urxencia, quedalle claro que non tiñan dereito á palabra. Inda así, eu deixelles falar. E entón, a partir de agora, pois vamos nos a rixir por o Ron. Lucía fixo a motivación da urxencia. Agora votamos a urxencia e a partir de aí, se é aprobada, pois abrimos unha línea de debate e se é rexeitada, pois queda rexeitada. Votos a favor da moción desta urxencia? Queda aprobada por unanimidade. Entón, ten a palabra a portavoz do BNG para expoñer a moción no seu conxunto. Ben, pois, como explicaba na motivación da urxencia, estamos tratando unha moción que o que pretende é pois, dar traslado ao Ministerio de Transportes pois, dunha serie de preocupacións que, ademais, temos coñecemento que están na veciñanza relacionadas coa situación que a Arzúa está padecendo con motivo deses retrasos non nesta apertura deste último tramo da autovía. Sabemos da sobrecarga que Arzúa está agora mesmo pois, padecendo no tránsito, non polo que é o tramo urbano do noso concello. Como dicía, sabemos por noticias da prensa que, bueno, a priori se baralla que esta obra pode estar concluída no verán, pero formalmente no Concello pois non temos ningunha comunicación, xa digo, malia que en setembro do ano 2025 se lle solicitou unha reunión ao Ministerio para poder, bueno, pois ter información e poder, de alguma maneira, pois sustanciar unha serie de cuestións diante da problemática que se estaba ou que xa se aveciñaba non no noso Concello. Imos cara ao verán, sabemos que é tamén un período onde hai moita máis mobilidade, se o vivimos no día a día, nas épocas, digamos, de máis baixa afluencia, pois no verán pois, é evidente que a preocupación medra, non? Consideramos que non é serio pois, que se nos informe pola prensa cando hai unha reunión solicitada. En ese sentido, pois, entre os acordos que propoñemos, pois, é, bueno, pois, o primeiro, instar ao Ministerio de Transportes a que se celebre de carácter, bueno, de inmediato non esa reunión que está solicitada. Por outra banda, tamén entendemos que mentras non se verifica se efectivamente este tramo abre no verán ou non, hai unha serie de problemas, como dicía, de tránsito e de caos circulatorio que nos está afectando gravemente e aos que se lle une, pois, que xa ten habido algúns accidentes graves e algúns sustos aquí no que é o tramo
urbano do Concello, nese sentido, pois, entendemos que deberá haber tamén unha serie de actuacións a ese nivel, tanto de mellora da sinalización como no que ten a ver co reforzo da iluminación ou outras medidas de calmado do tráfico, que non é a primeira vez que se demandan, non? No que é a Estrada Nacional, e que entendemos que son necesarias, e tamén solicitar ao Ministerio que elabore un informe técnico pois, no que se poida delimitar si ese colapso que se produciu da ponte pois, poida ter algunha relación na ponte sobre o río Iso na Pastoriza, pois poidera ter algunha relación con estas obras da autovía, e tamén coñecer o estado estrutural que hai de outras infraestructuras que hai na contorna das propias obras da autovía, e tamén que antes de rematar estas obras haxa un compromiso tamén claro e inequívoco de que se van a arranxar, que o Ministerio se vai comprometer a arranxar todas esas vías que agora mesmo pois, están deterioradas precisamente pola execución das obras e tamén polo tránsito de maquinaria pesada. Temos aí pois, a situación que está que vemos, se vamos a Vilantime, vémolo claramente, na zona de Pastoriza Vella, etcétera, todo desfeito, a estrada, digamos, que lle chamamos, non, a da ruta do colesterol, tamén moi deteriorada polo tránsito pesado de camións derivado desta obra. Bueno, en fin, creo que todas e todos as que vivimos en Arzúa e transitamos, non, polas nosas estradas e polo centro do Concello, vivimos isto, non? É unha realidade que temos e que entendemos que debe ser atendida e que deberá concitar pois, a unanimidade do Pleno, máis nada. Nos sobre esta cuestión temos advertido de problemas varios, pistas en Burres, Maroxo, Vilantime, máis dunha ocasión. E sobre a posible relación das obras da autovía coa degradación da ponte de Maroxo tamén, precisamente sobre este punto, na ponte de Maroxo, pois habíamos preguntado no pleno de 5 de febreiro do ano 2025. E posteriormente, no pleno de 3 de abril de 2025, presentamos unha moción urxente na que pedíamos ao Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible que considerase estudar a posible relación cos estragos da ponte. Máxima foi a nosa sorpresa cando o goberno tripartito votan todos en contra da urxencia, co cal pois, non pasa a debatirse ni pasa a votarse, pero a sorpresa foi maiúscula para nós cando o señor alcalde pouco menos que se ría das nosas sospeitas e apostaba máis por enchentes no río con acumulación de madeira na ponte, algo que, bueno, non vamos tampouco a negar que a mellor non tivera algún tipo de influencia, pero a verdade é que eu particularmente non lembro nos últimos anos situacións por menos graves ali nese punto. Entón, bueno, a verdade é que nos pedíamos que se indagara para ver se realmente tiña relación ou non, porque nós non estamos ali precisamente, pero os veciños que máis cruzan por ali son os que viven en Maroxo e, segundo parece, xa advertiran ao Concello de pasos de vehículos pola ponte. Ali outras pistas de Maroxo, en especial as de terra, que son as que máis degradación sofren, porque as que están asfaltadas tamén, pero, bueno, tardan máis en desfacerse, pero a verdade é que as pistas de terra, e xa utilizaron unhas cantas os vehículos da autovía, pois, teñen feito bastante dano. E, segundo parece, xa teñen advertido de que había dumpers circulando por encima da ponte, dumpers que bueno, poden ser de unhas cantas toneladas. E tamén algunha grúa, que de máis de 100 toneladas seguramente, que pasou por ali. Hai que lembrar que o Ministerio ou a DXT para mover nas estradas vehículos de máis de 25 ou 26 toneladas requírese de unha autorización complementaria de circulación. Iso quere dicir que para vehículos de máis tonelaxe, como seguramente foi o caso dos que pasaron ali pola ponte, pois non son vehículos que estén feitos para andar habitualmente nas estradas, ainda que poidan estar autorizadas por cuestións de obras. Dito isto, pois máis vale tarde que nunca. Nos gustaría que daquela cando habíamos presentado a nosa moción pola vía de urxencia pois houbera aceptado. É sorpresivo que se daquela o goberno non consideraba que fora urxente, agora un ano e pico despois resulta que sí.
E aparte deso, nós tamén nos queremos centrar nunha cuestión, non queremos que se olvide. Comentou no Lucía que efectivamente a ruta do colesterol, e eu estuve rebuscando nas actas ou nas notas que nos tiñamos dos plenos, eu xoriría que xa no mandato anterior xa habíamos comentado, cando estaba José Luis de alcalde, e é que Arzúa, e agora vese sobre todo dende que abriron a autovía, cando chegan os vehículos aquí a Arzúa, pois a veces formase un caos considerable, e Arzúa non conta con unha vía de circunvalación, e precisamente a única que hai, polo menos para esa zona, é a que se chama a ruta do colesterol, e aparte que é unha vía que se utiliza para andar, pasear, pois claro, que pasen agora vehículos máis pesados, camións, que procuran non meterse, e agradecese que non se metan xusto no cruce aquí en Arzúa, pois é esa vía a única que teñen. Nos gustaría tamén que se considerara por parte do Concello, que entendemos que aí o Ministerio non entra, pero sí que se considerara a posibilidade de anchear esa vía ou de facer algún tipo de mellora nesa vía, porque as necesidades do tráfico así o requiren, e xa veremos que pase cando abra a autovía, pero a Arzúa non lle sobra unha vía de circunvalación que a máis é parcial, que ni siquiera chega a haber unha dende abaixo dende o polígono, que estaría ben tamén, pero polo menos esa aina é moi mellorable, e nos gustaría tamén que se tivera en consideración. Bueno, eu solo lembrar dúas cousas. A ponte da Mella, a que une a Mella con Baltar, fixos unha nova, houve unha época na que pasaban camións cargados de madeira por enriba desa ponte, nunca caeu esa ponte. Sen embargo, a ponte da Regada, que en principio era máis forte, e a da Punta Brea en Buente, no Camiño de Santiago, que eran as dúas con dúas enchentas, con unha enchenta, é dicir, as dúas xuntas. Non sei se foi por un motivo ou por outro. Digo isto por un pouco xustificar que no seu o voto de alternativa por Arzúa no seu momento, non? Por certo, a ponte as tres, coas tres pontes houve colaboración da Consellería de Medio Rural, cousa que agora négase a que non dá cartos para esas cousas. Solo por lembrar. Simplemente por precisar tamén un par de cuestións. Vamos a ver, cando se fala de solicitar un informe técnico para saber se estas obras de autovía puidesen ter algo que ver nese colapso da ponte sobre o río Iso, claro, aquí o que estamos falando é de que non podemos dar por feito que iso sexa así. Non o podemos dar por feito. Vostedes aseveraban que sí, sen ningún informe técnico, polo menos que se presentara no Concello, que avalara esa cuestión. A nós parecenos irresponsable actuar desa maneira, por tanto, o que consideramos é que haberá, primeiro, que elaborar un estudo para dirimir iso, e se efectivamente é así, poder exixir responsabilidades, non? Porque, efectivamente, eu ia ir a esta cuestión que comentaba José Luis, disto sabe máis o alcalde, que foi quen tivo esas conversas con persoal técnico, mesmo da propia Consellería de Medio Rural, onde o que che explican é que moitas desas pontes que foron construídas no mesmo ano e cos materiais desta ponte están colapsando todas. Entón, é evidente que se hai xa un deterioro, o peso e as enchentas favorecer non lle van favorecer. Agora, si están outras colapsando, sin ter unhas obras de autovía pasándolle con maquinaria pesada por riba a todas horas, e os técnicos che din que está pasando por unha cuestión de materiais, etcétera, home, pois é un pouco irresponsable aseverar que toda a culpa é das obras de autovía. Haberá que delimitar, dirimir, e evidentemente exixir as responsabilidades a cada quen as que teña. E a Consellería de Medio Rural, home, que se faga a xorda nisto, pois tamén volvemos ao mesmo. Volve botar luz sobre, como aquí cada quen asume as súas responsabilidades. En todo caso, eu só quería aclarar esa cuestión porque sí que me parece relevante, vai. Bueno, pois vamos someter a votación. Quero
dicirlle a Ribadulla, ten usted un don para engañar e para mentir impresionante. Por que non di cal era a súa moción no seu momento sobre a ponte? Vostede presentou unha moción para cambiar a ponte de ubicación, facela 30 ou 40, non? Bueno, pois xa lla buscarei. Mais abaixo, río abaixo, co cal habría que facer un recheo bastante importante de terreo e máis facer bastantes expropiacións. E xa para, bueno, eu tive unha reunión ca Conselleira de Medio Rural e ca directora xeral da Agader. A directora de Agader foi bastante receptiva, cordial, pero ao final nada. E xa para o seu coñecemento e máis para o coñecemento do, supoño, máis xa saben, dos compañeros de goberno e a xente que nos este escoitando, pois non fai moito tempo que desde a Consellería de Cultura nos piden 4 informes arqueolóxicos que temos que facer antes de empezar con ningún tipo de obras sobre unhas catalogacións que hai na contorna. Eu viví moito na ponte, nesa parroquia. Pasei, antes de caer, pasaba como mínimo 2 veces á semana andando por a ponte e son coñecedor da situación na que estaba. E é certo que o transporte da autovía puido non, seguramente influeu, pero tamén é certo que iso era unha verdadeira balsa de madeira, de troncos impresionantes que estaban embalsados por a parte de arriba, que non daba tragado. E a ponte rompeu precisamente nunha riada. Eu considero, non son técnico nin experto na materia, pero entendo que eso tuvo tamén algo que ver. Ahora, encargamos, porque temos que facer uns proxectos de arqueólogos e despois facer un seguimento constante a pé de obra cando se faga. O sea que a ponte, ademais do diñeiro, que é un dos problemas máis grandes, pois ten outras trabas. E donde decía, porque coñece perfectamente por onde decía vostede, o Partido Popular, non sei se vostede solo ou todo o seu conxunto, precisamente de facer a ponte é unha das zonas onde está un xacemento desos que poñen no informes de patrimonio, que seguramente, pois non sei se será máis ou menos importante. Moitas veces se cadra, pois está catalogado e non é tan importante como se pensa, pero, bueno, esa é a situación real do estado de como está o tema da ponte a día de hoxe. Vamos a meter a votación. Votos a favor. Vale. Bueno, pero ahora a pedir o voto, pois xa, se non levante xa está. Vale, votos a favor, votos en contra, abstencións, pois apróbase con 11 votos a favor e unha abstención do PSDG-PSOE. O seguinte punto do orden do día é rogos e preguntas. Sí, en canto a rogos, o outro día registrei a través da sede electrónica unha advertencia, bueno, de algo que me din conta a fin de semana e é aí baixando en Lema unha das tapas que hai do saneamento que saltou. Xa he comentado aquí máis dunha vez que, bueno, xa houber algún outro problema nalgúna outra etapa. Eu a verdade que procuro non pasar por encima porque fan ruido, vexo que de cando en cando, pois, dan problemas a nos dinos os veciños, que eso non debeu quedar ben asentado, polo menos algunhas. Entón, se se pode darlle unha revisión a todas as que se fixeron, pois mellor que mellor. Sí que está aprobado aí na zona da piscina toda esa rúa, realmente, unha obra, aprobouse o ano pasado, pero, bueno, toda esa zona de arriba que xa entra case con Santa María, entre a zona do Gando, onde está a parrillada e demais, aquela zona tamén está con grandes problemas no que o asfalto. Nos gustaría tamén que se considerara facer aí algún tipo de actuación, porque máis é unha vía que se utiliza moito para os vehículos, para pasar dun lado a outro da Arzúa, evitando pasar
polo núcleo. En canto a outro rogo, o terceiro é a advertencia da situación de prevención de incendios en Arzúa. Outro día pedín información e dándolle un vistazo a diferentes instalacións. Non sabíamos que había alguna deficiencia, de feito, sobre o tema do extintor que hai no clube de xubilados xa o temos comentado, pero isto creo que comentamos, xa non lembro canto tempo hai, creo que xa fai moitos meses, creo que foi cando se abreu, xa hai un tempo. E vemos que sigue exactamente o mesmo extintor, eu creo que non cambiou para nada, pero a cuestión é que, tanto no multiusos, como no edificio da biblioteca, no aparcamento que hai debaixo do multiusos e algunha outra instalación pública, non conta en todos os sitios con extintores. De feito, o edificio onde está a biblioteca, a radio, á vista, hai que lembrar que ten dúas entradas, que é un pouco lioso. Entón, ten distintas alturas, pero o único extintor que hai á vista é sorprende porque son edificacións de uso público onde hai concurrencia e hai bastante xente e non hai máis que un extintor, está caducado. Os extintores tampouco non están todos postos á altura que deberían estar. Se non lembro mal, creo que a altura máxima era dun 50 e hai nos que están a máis altura. Pero, bueno, eso quizás non é o máis grave. Hai casos como o do parking que outro día, o sábado pola mañá, bueno, como estaba pechado, non me pude meter ali, pero visto dende fora, pois víanse bastantes enganches de extintores e á vista que eu sepa, só había un, non sei se detrás de alguna columna había un, pero chamaba a atención porque estaban colocados os cartéis dos extintores, están os enganches baixos os cartéis e os extintores non estaban. Pero bueno, chamaba máis atención o edificio da biblioteca da radio. Por exemplo, a biblioteca, que eu saiba ou non saibamos, non conta tampouco con extintor dentro da biblioteca, non sei, dentro da radio ou de algún outro habitáculo de algún outro dos locais que hai ali, non sabemos se dentro se conta con extintor, pero non hai nada diso. Quizás o máis grave son as sinalización que hai de evacuación. Por exemplo, os ascensores non contan con sinalización advertindo que non se pode utilizar un ascensor en caso de incendio. As saídas non están marcadas, non multiusos, pois hai que lembrar que moitas veces polas noites pois non hai iluminación correcta e non se ve. A xente que entre e non coñeza o que son as instalacións, pois a veces non sabe nin por onde sair. Deberían estar marcadas as saídas. Hai unha serie de deficiencias que nos gustaría que se lle dera unha volta. Eu xa pedín algunha información, pero si nos gustaría que se tivera en conta esta situación que á vista dun non experto xa chama a atención e vese que hai fallos e non sei despois a outro nivel se haberá máis fallos que non sexan totalmente evidentes. En canto a robos, nos gustaría que para a próxima vez, cando pase algo parecido co que pasou co tema da exposición do trazado do Camiño Santiago Norte, Ruta da Costa, por aquelas melloras que se van facer por tema de accesibilidade, se deixaran os bulos de lado, porque a nos parece ser que cando se deu información na parroquia de Santo Estevo, pois houve dúas persoas que estiveron no Parlamento e a información que daban, máis que ser pouco coherente e non veraz, pois era do máis irreal, como decir que en algún caso que a mellor algunha casa habría que tirar porque o trazado pasaba xusto rozando algunha casa, cousa que non era evidentemente así, pero en vez de dedicarse a esas cousas, nos gustaría que dende o minuto o Concello tuvera contacto con quen correspondía, preguntar e con esa información pois informar aos veciños e sí que estuvo ben que se fixera unha publicación sobre un modelo de alegacións, algo que xa habíamos feito uns días antes, non moito antes, porque nós tampouco non estivemos pendentes dende o minuto 1, pero sí que nos chegaron queixas e por eso atendimos a petición de información a algunha xente, porque a verdade é que se había dado unha información falsa e estaban un pouco preocupados. Como último rogo, os estados das pistas arranxadas con cartos da Consellería de Medio Rural, en concreto con Agader, se habían feito aí dúas pistas, dos arranxos en pistas en Santa María, hacia o lado de Outeiro, unha pista que non ten moito tráfico, e xa no que en Bosende, ou máis ben entre Bosende e San Martiño, unha pista aí de monte que cando a visitamos xa fai, non sei, un par de meses, creo que se fixo a final de ano e xa está completamente desfeita. Certo é que tamén hai paso de vehículos e demais, pero sorprendía que estuvera xa en tan mal estado cando non levaba, creo que nin 6 meses realmente executada. E pasando ao apartado de preguntas,
nos gustaría saber se hai algún motivo para o retraso deste pleno, porque a verdade que non había máis que unha moción, bueno, dúas, porque o BNG pretendía meter outro día unha, xa un pouco fora de plazo, despois de haber feito a convocatoria. Xa un pouco preocupante que non haxa chicha no que son os plenos e que se traen ordes do día que simplemente contemplan mocións e pouco máis. Nos gustaría saber cal é o motivo de que se atrasara o pleno cando realmente non vemos que houberan en principio ningún tema que requirira de atraso. Outra pregunta, a tesourería, nos gustaría saber como está a situación, porque é certo que a tesoureira, había causado baixa, despois se volveu a dar de alta, ou entendemos que está compatibilizando o seu posto de traballo con outro concello, en concreto de Oroso, e falan dos decretos que habíamos recibido dun 30% que está en retribucións. Entendemos que, lóxicamente, que hai unha minoración no que o horario que está a facer, pero nos gustaría saber que solución se lle vai a dar ao tema este de tesourería, se hai posibilidade de que se incorpore alguna persoa para esas horas que entendemos que non se están facendo ao 100%, se ao mellor xa está en marcha algo para cubrir ese posto. Queremos saber tamén que pasou co tema das denuncias das terrazas dos bares, porque esta é unha cuestión cando foi o COVID, quero lembrar que cando estaba a anterior secretaria, pois nos habíamos preguntado por iso, porque aquí en todos os lados, realmente en toda España, pois estaba dando un pouco de manga ancha a hora de instalar as terrazas, xente que tiñan un local pero non tiñan unha terraza, ou a terraza que tiñan pois era moi cativa, se permitiu un espacio maior. Nos habíamos preguntado daquela que iba a pasar con eso, porque a secretaria o primeiro que fixo foi mirar a ver que documentación había, se as terrazas realmente xa estaban dadas de alta, e nos daquela xa chamamos a atención sobre unha cuestión, e é que segundo parece, a ECA fai anos, non sei se foi no ano 2017, antes do 19, quero lembrar, había feito unha solicitude para varios locais para legalizar as terrazas. Ese expediente perdeuse, creo que eran uns, non sei daquelas, eran uns 13 locais ou algo así, non sei. A min enseñárame, creo que teño unha copia por aí de fai anos, nos habíamos preguntado que pasaba con ese expediente, porque xa se daba unha legalización posta en marcha, non sei que locales eran os que estaban afectados, pero bueno, xa había un expediente con uns cantos locais que solicitaban legalizar as terrazas, pero ese expediente, segundo parece, perdeuse, daquela non se había metido porque igual non había a sede electrónica, meteuse aquí en registro en papel e nunca máis se soubo dese tema. Entón, nos gustaría saber que pasa con esas terrazas dos bares e se o Concello realmente ten algunha responsabilidade. Habida conta de que se fixo un registro xa fai anos, pero unha petición de locais de legalizar esas terrazas. Outra pregunta sobre o tema dos animais abandonados, xa é unha cuestión que temos preguntado aquí máis dunha vez. Non sei agora como está a cuestión, porque houve unha empresa que, se non lembro mal, polo menos hasta outubro do ano pasado, era a Xea Galicia, que facía algún tipo de actividade na recollida dos animais. En algún momento houve algún convenio, despois non se acabara o convenio, se estaban pagando facturas, me parece. Bueno, queremos saber como está esa cuestión, que empresa é que realmente se está recollendo os animais, se é que hai algunha empresa que está recollendo esos animais, e darlle un pouco de mellor difusión, non sei se na página web ou en redes ou algo así, para teléfonos de contacto. Outra pregunta sobre o condicionamento, Begoña, esta era unha pregunta que tiña aquí, quizás era máis do apartado dos decretos, pero como doutra vez xa se comentou que se había algún tipo de dúbida nos decretos, casi era mellor trasladalo ao apartado de preguntas, pois tiña aquí o acondicionamento e mantemento do recinto exterior da Casa do Peregrino no Río Vello, que é unha obra que xa se habían feito aí arranxos. O que nos preocupa é que se fixeron arranxos e a día de hoxe tampouco non ten un uso real. Ou si que houve aí algunha entidade que fixe aí algunha actividade que solicitou permiso e pouco máis. Realmente o Concello non lle está dando uso, non gustaría saber exactamente que é o que se vai facer. Mesmo que hai unha obra, nos imaginamos que algún tipo de uso terá, porque só faltaría que se fixeran obras e que aquelo non tuvera ningún tipo de uso. Outra cuestión é nesta última obra que houve ali en Oís, a altura de Fruz, cara a León de Arriba, que se fixou unha canalización, había un problema aí coa auga que se iba por encima da pista, pero nos gustaría preguntar como fixeron ali, porque, hai algún veciño ou veciños que nos preguntaron sobre o tema de colocación de tubos, se solamente os veciños pagaron, ou como foi o tema, ou canto tiveron que pagar para colocar os tubos. Outra pregunta que temos é que vai pasar co campus de Diego Quintela, porque ao final este ano vai para Boimorto. Descoñecemos o motivo, non gustaría saber por qué, se é un problema de falta de organización ou falta de orzamento, porque a verdade é que rescatando
decretos, ou algún decreto fai, creo que un par de anos ou algo así, eu non fui capaz de atopar un decreto do ano pasado ou de fai 2 anos, creo que o último era de fai 3 anos, era un contrato menor, e non fui capaz de atopar ningún máis. De feito, sospeito que, teño que revisalo, secretario, creo que hai algúns decretos que non aparecen, porque estuvemos buscando información que en algún momento tiñan que aparecer nos decretos, como poden ser contratos menores que se nombran en algún decreto, algún contrato menor relativo, por exemplo, á festa do queixo, e buscando por empresa, buscando a festa do queixo e tal, non aparecen. Eu creo que a veces se colan algúns decretos e pode ser, eu non digo que non haxa algunha información que en teoría deberíamos ter e non temos, porque estou sospeitando que algún decreto pois se cola por aí. Bueno, xa o revisarei en próximos días e eso xa o pedirei por escrito. Outra pregunta, novos obradoiros de emprego. Vais a solicitar, non se vai solicitar nesta nova convocatoria que acababa agora o prazo e concellos que empezaron esta semana como Pino, Boimorto, Touro ou Ordes, Frades e Mesía iniciaron os seus novos obradoiros. A finais do ano pasado o Concello de Arzúa tivo a oportunidade de solicitar un novo obradoiro de emprego, non se fixo, creo que o último tuvo lugar no ano 2022. Nos gustaría saber, xa que non se fixo a solicitude a final de ano, que sería o lóxico, pois se coa nova apertura da convocatoria que hai agora estes días, se hai posibilidade de solicitar, o Concello vai solicitar un novo obradoiro de emprego, que hai que lembrar que as últimas cifras que hai publicadas falan de que na área de Santiago, creo que son 4 ou 5 concellos que a cifra dende maio de 2025 a maio de 2026 subiu o paro, precisamente a Arzúa en un deles, creo que subiron 4 ou 5 parados máis. Outra pregunta é, por que non nos pagaron nada, non sei hoxe, que non mirei a conta, pero falaba vostede, señor alcalde, de por que nos renunciamos ao que temos de designacións por asistir a plenos. Eso xa o teño comentado. Eu prefería que non cobrar nada diso e que cobráramos como tiñamos hasta agora, que se cobraba con certo atraso, pero polo menos íamos cobrando para os gastos que nos temos e que aquí os partidos que ahora mesmo están gobernando, cando estaban na oposición, facían uso, porque para pagar os locais, e nos temos un local e temos outros gastos e pagamos totalmente do noso bolsillo. Dende que entramos aquí, neste último mandato, no ano 2023, ainda non vimos ingresar un mísero euro na conta. Xa o solicitamos varias veces, xa o temos comentado aquí en pleno. A última vez, a semana pasada, creo lembrar, metí un escrito, bueno, a próxima xa será pois, tirar de abogado e denunciar por outra vía, a ver se hai alguna posibilidade de que se nos pague. Última pregunta, que vai pasar coa Festa do Carme? Nós xa trouxemos aquí a este pleno en máis dunha ocasión que pasa coas asociacións, porque nas subvencións que hai para facer actividades culturais, deportivas e educativas, vemos que as asociacións se queixan porque non dan cobrado en prazo, se acumulan a veces anualidades cando están xa para cobrar en teoría unha anualidade e ainda teñen pendente de cobrar a anterior. A Comisión da Festa do Carme pase absolutamente o mesmo, inda que é unha subvención nominativa, estamos outra vez na mesma, se acumulan atrasos e, evidentemente, como a eles, pois, outras entidades, pois, a veces deixan facer actividades por mor de se van cobrar ou non van cobrar en prazo, por non obrigar a xente a adiantar cartos do seu bolsillo, e nos gustaría saber se realmente a Festa do Carme se vai a facer ou en que condicións se vai a facer, e se ademais a esta comisión e as distintas asociacións que están ou estaban hasta hai pouco pendentes de cobro, se xa cobraron ou como vai ser o conto. Nada máis, moitas grazas. Mire, para coñecemento tamén dos concelleiros do Partido Popular, concelleiros e concelleiras, o artigo 68 de rogos e preguntas, pois no punto 3 pon a pregunta oral suscrita na sesión será contestada polo seu destinatario na sesión seguinte sen perxuicio de que se poida darlle resposta. Entón, como vim facendo sempre, pois hai preguntas que son moi sinxelas, que un ten as cousas na cabeza, e outras, pois, por o que pide vostede aquí, algunhas hai que fazer un informe que teremos que ter a unha ou dúas outras persoas varios días. Pero quero, por exemplo, dicir, no apartado dos rogos, a diferencia de a oposición do Partido Popular, a diferencia de cando nós, eu e as miñas compañeiras do BNG estábamos na oposición, e que sai unha arqueta de alcantarillado levantada, ou sabía un punto de vertidos, eu chamaba ao alcalde e comunicaba yo. E a arqueta esa que houve na rúa de
Pontalema fun a colocar eu, personalmente, o sábado. Ti tamén a colocaches? Claro, bueno, pois houbérame gustado, en vez de darlle tanto bulo, de colgar algunhas institucións que é bastante desagradable con inteligencia artificial, como fan vostedes, para alarmar a xente, pois o normal é avisar. O normal sería avisar, se eu estou preocupado, e é certo que podría provocar un accidente importante. Eso por unha parte. E despois, en canto a preguntas, non hai chichas nos plenos. Eu heille traer algunha ata de cando gobernaba o Partido Popular. Sí, dalle risa. Pero cando gobernaba o Partido Popular, había algún pleno que tardaban 5 meses en convocalo. Eso era moito máis democrático. É que a mesma chicha máis ou menos. E cando hai, pois, cousas para traer, traense. E cando non hai, ou hai moitas cousas que por funcionalidade, pois, é máis interesante ou para agilizar, levanse á Xunta de Goberno. Porque tivemos unha Xunta de Goberno esta semana con 9 puntos, creo, na orden do día. Eso, por exemplo. En canto a recollida de animais, e contestarei, a das terradas igual. O da pista da Galer, eu non sei que pista foron ver vostedes, porque xa o dixo no anterior pleno, e ao día seguinte do pleno eu fun ver esa pista, e eu non vin esos deterioros que dixo vostede. Pero é máis, chamaronme 2 veces do Agader para ir visitar esa pista, que por motivos de saúde eu non podía ir o día que me propuxeron, unha estaba de viaxe e a outra por motivos de saúde, e dixenlle que podía ir un concelleiro e podía ir o técnico do urbanismo e dixeron que non, que quería que fora o alcalde a acompañalos. Vostede ben sabe para qué, verdad? Sabe para qué? Para que o señor Rivadulla saca foto, como fixo na fervenza das Hortas, como concelleiro da oposición para decir que a Xunta invirte moito en Arzúa. Pois, se está, hei volver a mirar a pista. E se non, pois na próxima semana vou cos técnicos. E se hai deficiencias, está en garantía e a empresa terá que arranxala. Pero, bueno, sinceramente hai cousas que non me gustan. O Campos Diego Quintela gustame esa pregunta, pero prefiero contestarlle por escrito. Vou sentir, sinceramente, placer en repostarlle por escrito. E seguramente, pois o próximo lunes, se cadra vostede xa tenga outra información que non tenga día de hoxe, seguramente. E, bueno, por a miña parte, as que quedan sin repostar, pois repostaremos, procuraremos telas preparadas para o próximo pleno. Boas noites e levantamos a sesión.